Sara Mandía Rubal, lectura do Quijote Sargadelos 26/3/2014. O meu é só un exemplo máis dunha iniciativa xurdida en 2005 con notable éxito de lectores participantes. Así pois, preténdese, a través da lectura dunha obra clásica da literatura española como é o Quixote de Miguel de Cervantes, dar a coñecer non só a propia mensaxe, senón a contorna mariñana da provincia de Lugo. Igual que o ilustre autor manchego soupo no seu día captar e plasmar a esencia da vida e paisaxe da época, con esta iniciativa ao lector da Mariña permíteselle promocionar eses pequenos recunchos locais que por unha razón ou outra considera pouco reivindicados, ben polo descoñecemento visual da paisaxe, ben pola historia que encerra. 3 son as claves que interesan en cada nova lectura e xa van camiño das 300. A mensaxe, o Quixote como fío vertebrador e parábola duns dereitos humanos que deben constituir os cimentos dunha sociedade que pretende optar e opinar no panorama internacional, o persoeiro, neste caso unha rapaza nova que rematou os seus estudos de documentación o pasado xuño e que escoita falar con preocupación dun futuro que ao cabo é sempre incerto, é o telón de fondo, eleito neste caso para reivindicar a figura de Seoane e Díaz Pardo, cando, como Da Vinci, deseñaron cada plano de Sargadelos acorde a unha idea de fondo baseada no progreso e na liberdade dunha Galicia presa aínda de idearios relixiosos e rancias fidalguías. A piscina da fábrica de Sargadelos ten no seu fondo un polvo dibuixado. Non en vano, Seoane foi o primeiro en interpretar os tentáculos deste molusco mariño como posteriormente o fixeron famosos cartéis da Segunda Guerra Mundial. Para os povos da cultura atlántica e céltica, o polvo asociábase ao terrible Cratmel, un destructor monstro mariño co que Seoane refire a traizón que estaba a producirse no réxime republicano en tempos previos á Guerra Civil. Así o plasma como unha das 13 estampas no seu libro 13 estampas de la traición, publicado dende o exilio arxentino no Bos Aires de 1937. Hoxe, o animal apágase entre polvos dun pasado que rapidamente se están a converter en lodos. E igual que non me gustaría que unha man de maravillosa pintura branca deixara ao fondo como novo, pero tapada e esquecida esta pequena parte da historia dun ilustre de Galicia como é Seoane, tampouco quero que a roña do presente chegue a asumir nun lodozal o que aínda hoxe son dereitos fundamentais, que non privilexios dun pasado económico glorioso. Independentemente de que estes dereitos fundamentais sexan mellorables ou aplicables aínda en certos países. Todos podemos ser ese Quixote que na súa loucura ousada soubo sair e pelexar polo que cría xusto, aínda cando o contrincante era un pasivo muiño ou un xigante inabarcável. Sara, ti eres unha rapaza nova, unha rapaza universitaria, unha rapaza mariñana e galega. Eu vouche poñer unhas verbas de un poeta da xeneración de Blas Otero, Vidal de Nicolás, que decía sempre que non hai cousa máis progresista que a libertad, que sin libertade non merece a pena vivir e que por a libertade merece a pena morrer. Que tens que decir todo o respecto? Pois nada máis teño que decir que eu estou de acordo con el, creo que son unhas frases verdadeiras, pero que, sin embargo, non sempre é fácil pelexar por ela, porque tal vez os méritos máis futuros ou máis inmediatos nublan o futuro, de maneira que en ocasións un é consciente de que está calando en favor de algo puntual, pero que non é a necesidade futura, que o futuro vai máis alá. Agora vexo que está pasando moito coa crisis económica, por exemplo, que a xente cala en favor dun traballo ou en favor dunha estabilidade ou en favor de cousas puntuales, pero non se dá cuenta de que con ese escalar, con ese deixarse estar, realmente o que está facendo é destruir os cimentos do futuro, destruir os dereitos humanos, destruir os dereitos fundamentales que agora queren nos deixar creer que son dereitos recén adquiridos ou que son privilexios dunha época gloriosa ou que o estado de bienestar é algo puntual que foi posible no pasado pero non no presente. Non, son dereitos e como tales dereitos son no hoxe e no futuro.
é eso, que é complicado moitas veces loitar polo que se quere en favor de méritos e de futuros moi cortos, moi cortoplacistas, que temos vista moi cortoplacista. Galiza é a nosa mãe. Decía Manuel María que Galicia é unha villiña faladora e soñadora, na voz da gaita ride, na voz da gaita chora, que Galicia é o que vemos, a terra, o mar e o vento, mas hai outra Galicia que va no sentimento. Que Galicia para ti? Non sei, a parte do obvio, a paisaxe, a parte do obvio, as xentes e o trato, pois é a idiosincrasia dun pobo, é o ir caladiño pero facer, aínda que non o digas, ter ilusión por chegar a certas metas, é eso, sin grandes elocuencias, sin vanagloriarse, pero sempre o gallego acaba chegando a donde quere chegar. É así. Normalmente eso tiñase por máis tonto ou porque non sabía. No, simplemente vai ao calado, pero sabe facer sin entrar en discordancias co veciño. El intenta ser digno consigo mismo e tamén co outro. Eso é o que significa para min Galicia. É un lugar calado que non destaca en sí, pero ten moito polo que destacar, é sabio. Que non o diga non quere dicir que non o sepa. O gallego sabe o que ten, só que non ten necesidade de estar continuamente publicando. Eu son dunha xeneración que estaba no 68 na universidade, e daquela falábamos da utopía. Pensábamos que debaixo das rochas había área de playa. Parece que éramos uns románticos e uns soñadores. Tú crees que con o romanticismo, con o sueño, con facer algunha cousa, podíamos mellorar o que en estes momentos son os dereitos fundamentales e sobre todo os dereitos sociales feitos mercancías, ou por o contrario crees que aquilo que se dice aquí de ten que ser? Pois eu creo que solo un idealista consigue cambiar o mundo, porque o que está claro é que contentándose co que tes non é posible mellorar, nunca o foi. Creo, por exemplo, que Don Quijote pois tiña unha idea equivocada, supuestamente, por o resto do mundo, era un loco, tiña unha idea equivocada, sin embargo, el aspiraba a vivir acorde a esa idea. Si algo bon tiña, era eso, que na súa locura utópica conseguía cambiar as cousas, el vía o distinto. El viveu así, pensando que era así, que os muiños eran xigantes, e para ele era bastante. Eu creo que non sei, se non hai un sueño, non hai unha meta. Co contentarse nunca se consigue nada, máis que volver atrás. Hai unha cousa moi curiosa, que o final da gran obra de Cervantes, que é cando Don Quijote está no leito de morte, convertese en Alonso Quijano. E precisamente o seu compañeiro de aventuras, que é un home que durante moito tempo pensa que seu cabaleiro está tolo, recórdalle e quere que volva a ser Don Quijote, que non morra de nostalgia. É dicir, que se dá a paradoxa de que o home cabal, o home que tiña os pés no suelo, de repente quere que o seu cabaleiro continúe a aventura. A ti que te dice eso de manter a aventura? Crees que a aventura é igual a revolución, é igual a cambiar o mundo, que todos temos que poñer algo para cambiar o mundo, ou por o contrario, crees que solamente ten que ser unha minoría o que faiga o cambio no mundo? Pois creo que o pragmatismo é necesario, pero non é o único. Solo se explica as frases "yo tengo un sueño" ou "si podemos", que triunfou para Obama, un premio Nobel recén dado. Solo se explica tendo en cuenta que a persona quere ser pragmática pero necesita da ilusión. E o que hoxe é ilusión algún día pode chegar a ser realidade. Non sei, revolución tamén é unha palabra que está moi denostada.
as palabras vehiculan contidos, normalmente rupturismo, revolución, está asociado a catastrofismo, pero non necesariamente. Revolución xa é cando non te encontras cómodo na sociedade a que pertences e o dices internamente, non sei, nunha sociedade na que se supón democrática, que podes, que debes poder expresarte libremente, creo que a xente ten medo a quedar de tolo. É máis fuerte as ataduras sociales que o foron na súa época as políticas, paradóxicamente. Cal é o teu soño? Pois o meu soño, bueno, teño un que é moi cursi, pero que non quero que o galego se perda. Para min eso sería para min o peor, é o que me representa, o que son, como me expreso, non me gustaría que se perdera. E despois, pois simplemente que cada un buscara o ben para si sin intentar prexudicar a naide. Eso é que eso é o fundamental dos dereitos, de calquera dereito. O teu dereito é a ser feliz, vida só hai unha, e debes saber vivila acorde ás túas ideas e aos teus soños pequenos ou grandes, que poden ser ter unha casa, ter un coche, ter unha familia, pero sempre intentando non dañar ao prójimo. Se teño un soño, pois pode que ser ese, que todos sepamos, e eu mesma, que moitas veces temos miras cortoplacistas e non sabemos conectar, axudar, en fin, levar unha vida digna tú e intentar que o leve o veciño, porque só así a vas levar tú. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Si buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Que te dicen estes versos? Pois que debo dar exemplo co que creo, utilizando o gallego, que foi unha das primeiras cousas que dixen, en última instancia, pois eso, intentando levar unha vida digna, intentando que o meu veciño tamén a leve, porque só así a vou poder levar eu. Así que, sí, supoño que ao final é eso, dar exemplo co que se opina. Daí a dificultade da tua primeira pregunta, de libertad. Todo o mundo, hai palabras como honor, libertad, que todo o mundo está a favor delas, pero que é complicado moitas veces reivindicalas. Tienes unha rapaza nova, eres unha rapaza que formas parte dunha xeneración que ten que coller o relevo, como a sempre. A pregunta que facémonos os que xa somos xente moi veterana é se a vosa generación está disposta a coller o relevo ou a coller a maleta. Es decir, parece que hai xente que dice que para que podades exercer como cidadán, ter traballo, ter un salario digno, hai que volver outra vez á emigración. Tú que preferes? Coller a maleta e poñerte a traballar por a terra, aínda que seña con sufrimento, como os antigos? Eu, desde logo, non estou a favor de marcharme, porque pero incluso desde o pragmatismo máis absoluto, vexo que a xente que se marcha non ten grandes traballos. Sin embargo, está calando esa idea, igual que calaron outras. Desde logo, donde mellor se pode facer obra que na casa dun, que é onde realmente a conoce. Nese sentido, eu espero quedarme, espero que a nosa xeneración pois sepa reivindicar o que se lle deu, pero non sempre é fácil, porque, repito, eu entendo a complicación de asumir os riscos. Moitas veces un prefiere escudarse no pragmatismo para non moverse do seu cuadrante, e vexo que iso é o que está pasando un pouco. Tamén estamos sendo un pouco cómodos, e temos medo, incúlcanos o medo tamén desde... Está mal protestar, está mal a ruptura, está mal... Entonces, non sei, creo que debemos tomar a iniciativa, pero que por un lado poñennos medo a tomala, e dai ven que non esteñamos moitas veces optando polo camiño correcto e prefiramos marchar. Estamos na parroquia de Santiago de Sargadelos, unha parroquia histórica do concello de Cervo. Histórica porque aquí comenzou unha aventura maravillosa ilustrada de Antonio Raimundo Ibáñez. E logo, nos anos 60,
volveu unha segunda aventura que foi cando Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane poñen en marcha esta fábrica de Sargadelos que ten unha virtud, ou ten dos virtudes moi importantes. Unha dela é que promueven a cultura rosa, cultura galega, e outra que dan traballo á muller. Aquí chegan a traballar cerca de 100 mulleres daquelas rapazas novas. En estes momentos isto parece que está perdido e parece que non hai unha aposta por cousas como a esta. Cal é o teu sentimento ante unha situación como esta? Pois eu teño que ser moi franca. A meta non debería ser traballar por 4 pesetas, facer platos e ser como que son agora os chinos, desafortunadamente. Sargadelos, si algo era boa cerámica, boa materia prima, pero sobre todo tiña algo, vendía algo, cultura, Galicia. Se iso non se cultiva, non ten ningún significado que a xente compre Sargadelos, porque para comprar barato, repito, hai outros sitios. De modo que, se non reivindicas a parte máis cultural, máis abstracta da cerámica, non se vai chegar a nada. E creo que aí é onde se fallou, é onde se está fallando. O creador tiña a idea, que era Seoane e Isaac Díaz Pardo, e sempre é complicado seguir a estela dunha persona tan grande como foron eles dous, pero bueno, creo que aínda así, aínda que seña complicado seguir a estela, unha cousa é complicado, outra cousa é nin intentalo. En ese sentido, pois, vexo que debería reivindicarse máis o lugar, Sargadelos, a importancia que tuvo xa na súa época, sendo afrancesado, que morreu por unha idea, e que menos que tomar exemplo deso, de morrer por unha idea e non deixarse novamente vencer polas banalidades. Faltalle eso, faltalle ahora mismo idea e trasfondo á cerámica e á loza. Para rematar, entonces, como ao principio, merece a pena loitar e morrer por así decirlo. Sin duda. Se esqueceu da viagem e vou em meu pensamento, trazendo em cada momento a noite na sua imagem. E vou em meu pensamento, trazendo em cada momento a noite na sua imagem. Dia lá fora é dia que marca os passos no chão, mas é tão cedo este amor que eu fecho tudo em redor das praias do coração. Mas é tão cedo este amor que eu fecho tudo em redor das praias do coração. Ponho as mãos sobre o teu corpo e no instante de eu sonhar